Buenos días. Alimentos Lácteos foi un fracaso histórico dun proxecto irresponsablemente plantexado, irresponsablemente xestionado, xestionado e plantexado dun xeito caciquil e cunha relevancia, por eso falamos de fracaso histórico, cunha relevancia que incluso o administrador concursal expresa no texto que di: en outro orden, no desconoce esta administración concursal el papel que en el sector lácteo, en el ámbito provincial y de la comunidad autónoma, ha pretendido representar Alimentos Lácteos. Al contrario, entendemos que se debe tener muy presente esta relevancia de la empresa en ese sector económico para valorar en su justa medida los perjuicios económicos y sociales de extraordinaria magnitud que se han provocado para los acreedores, el empleo y el desarrollo económico del sector, debido en nuestra opinión al injustificable mantenimiento en el tiempo de su estado de insolvencia, al punto de imposibilitar cualquier fórmula que permitiese la continuidad de tan significativa actividad económica. Esto dio al administrador concursado, que xa viñamos dicíndonos durante un ano, dixémolo aquí reiteradas ocasións, xogouse irresponsablemente con diñeiro público. Xa estamos acostumbrados que o Partido Popular utilice as institucións como si fosen propias. Por moita maioría absoluta que teñan, as institucións e as administracións non son súas, non as poden utilizar como si fosen súas. Teñen que rendir contas ante todos. Xogou irresponsablemente con diñeiro público, cos gandeiros, permitiu prácticas, como se dixo aquí, de estafar os gandeiros facendo ampliacións de capital de dubidosa transparencia. Xogou coas cooperativas e co seu futuro, e co futuro do cooperativismo. Este é un golpe á confianza dos gandeiros para un futuro grupo lácteo. É un golpe á confianza dos gandeiros no cooperativismo. E a Xunta de Galicia estivo aí, como se ve, se dixo aquí no Consello de Administración, con voz pero sin voto, dende o primeiro momento casi. O dano xa está feito. Esta empresa plantexouse mal desde o principio, xa estuvo desde o principio en causa objetiva de solución, e o dano xa está feito. O único que se pode facer neste momento, o único que se debe facer neste momento, si queremos buscar o interés xeral, é dar toda a información, ser transparentes, analizar o que se fixo, como se fixo, que tomou as decisións, e determinar responsabilidades, sacar conclusións para tratar de que non volva a suceder algo similar. Eso é o que se pode facer agora. E se se confirman actuacións irregulares, contrarias ao interés xeral, tomar decisións, porque pode haber cargos que ainda sigan na administración sin ter que dar contas sobre o despilfarro de casi 9 millóns de euros de dinheiro público. E no auto do administrador concursal non nega a determinación de responsabilidades políticas. Di que este, o xurídico, non é o ámbito de determinar responsabilidades políticas. E o Partido Popular nos quere levar un calexón sin salida, levando todo hacia a parte judicial, cando a propia parte judicial di que ese non é o ámbito de determinar responsabilidades políticas. O ámbito de determinar responsabilidades políticas é este. Vostedes se negan. Nos queremos que se esclareza, queremos que se dé transparencia. Nos pedimos en xullo de 2013, xa máis de 7 meses, pedimos os expedientes de concesión dos préstamos participativos. Ainda estamos esperando por eles. Queremos coñecelos. Vostedes non teñen dereito a agardar eso. Non teñen ningún dereito a non darnos a información. Nin a nós, nin aos gandeiros, nin aos traballadores. Ten que salir a luce. Vostedes teñen o que dar. Por eso pedimos esta comisión de investigación. Vostedes teñen a costume de utilizar as administracións, as institucións e o dinheiro como se fose seu. E por moita maioría absoluta que teñan, non é seu. É de toda a cidadanía. E necesitamos saber se se tomaron as decisións da concesión destes préstamos participativos con criterios racionais, en base aos criterios. E xa decimos, non nos importa tanto o resultado, que calquer proxecto pode fracasar, como saber se se concederon en función de criterios objetivos, claros, racionais, e en función de algo máis que non sea dar os cartos aos amigos para estafar os gandeiros e os traballadores. Moitas gracias. Gracias, José Sánchez.